O PSDG, con Marta Giraldez á cabeza, fíxose coa alcaldía de Meis por primeira vez na súa historia nas eleccións do 2019. Unha praza que os socialistas non queren perder. Por iso realizaron un acto multitudinario na renovada Praza de España para apoiar a Marta Giraldez. A actual alcaldesa fixo balance dos seus 4 anos de mandato, destacando os investimentos nos centros de educación, as humanizacións de rúas, as melloras en servizos sociais, coa posta en marcha do Rupeiro Solidario e o Banco de Alimentos, e a loita pola sanidade da vila. Efectivamente, puxemos en 3 anos a disposición da Xunta de Galicia unha parcela para construir o centro de saúde. Defendemos como ninguén, efectivamente, Carmela, como ninguén a sanidade pública do noso concello. Nos puxemos donde nos tiñamos que poñer. Centos de reclamacións, decenas de entrevistas, encabezamos movilización sin ningunha sigla, solamente con unha pancarta que dice Meis quere máis sanidade. Eso é o que fixemos en estes 4 anos. A candidata preséntase con ganas de ser reelixida, confiando no seu proxecto e con obxectivos por diante como ampliar a escola infantil, mellorar asfaltados e humanizar rúas, mellorar o saneamento ou loitar pola creación dun centro de día. Vamos a conseguir unha parcela para ter un centro de día e vamos a obrigar a Xunta de Galicia que non lo faga, porque somos un concello grande, con poboación envellecida e o necesitamos. A socialista estivo roupada por cargos importantes da súa formación como Valentín González Formoso, David Regades e Carmela Silva. Dende o PSDG destacan o seu traballo, o seu cariño á vila e indican que o seu proxecto é o mellor para Meis. A ciudadanía probablemente lle dá moita importancia a que se recupere unha construción antiga, dalle moita importancia a que renovemos unha praza, dalle moita importancia a que haxa unha mellor oferta cultural, pero que máis importante de todo é saber que cando veñen maldadas, que cando a vas a necesitar, hai sempre unha persona no despacho do Concello, hai sempre unha persona na referencia da política que temos no eido municipal, disposta a escoitar, disposta a romperse a crisma polo problema que teña ese veciño e esa veciña. Esa é Marta. Marta Giraldez tamén quixo poñer en valor o traballo dos seus compañeiros sinalándoos como o mellor equipo. Un equipo que só terá un cambio na súa parte alta. Manuel Muñoz será o seu número 2 e deixará de ser concelleiro José Ramón Vidal.